Relativa calma entre os sectores de a pé e a flote en Cabo de Cruz. A presidenta do colectivo de a pé afirma que é preciso non sobreexplotar os bancos, dai a necesidade de que cada un traballe na súa zona. O día a día do marisqueo en Cabo de Cruz está a ser complicado polos temporais que azoutan a costa e pola falta de algunha especie nos bancos. O que parece que está máis calmado nestes momentos é o conflito que se leva prolongando anos entre o colectivo de a pé e o da flote. Unha chea deles temos un patrón maior desaparecido que non pasa pola cofradía e nestes momentos os da flote, moitos deles están traballando fora da cofradía. Tes a directiva da flote que non sabe como está nin o seu sector, nin como están as súas playas, nin as concesións, nin nada. Conflicto. Que queres que te diga? Non... Realmente conflicto non hai, o sea, simplemente hai unha usurpación de zonas, que mentre se manteñen na súa zona todo está ben. Senón, pois, haberá que seguir protestando, pero, bueno, de momento está medianamente controlado. O sector da flote non está moi presente no mar nas últimas datas, o que Mariño apunta que favorece a que non haxa conflitos entre ambos colectivos. Estiveron traballando, este verán que pasou, estiveron agora en Navidades, e, bueno, a ver, bastante ben, sempre hai algún, algún que tal, pero, bueno, dentro do razonable. Quero dicir, non é a barbaridade que estaban facendo. Entón, a ver, está medianamente... A ver, resolto non se, penso que non se resolverá nunca, nin aquí, nin en ningún sitio. Porque, bueno, sempre hai xente que, tanto nun lado como no outro, sabes, que vai á súa bola. Pero, bueno, está medianamente tranquila a cousa. Os acordos existentes son os que están vixentes no plan de xestión, onde se recollen as zonas de traballo de cada agrupación, e cando algún profesional accede ao lugar que non lle pertenece, regresan os roces. As zonas de traballo están delimitadas dende... Eu levo aquí dende o ano 92, se mal non recordo. Sempre foron as mesmas, é dicir, nunca houve ningún cambio nas zonas de traballo. E cando traballas, a ti danche un plan de apertura á Consellería, non? Entón a Consellería manda, imagínate, 5 kilos de xapónica por persona, día. E iso é para que ti podas traballar, manter o recurso todo o ano. Se de repente estamos os da pé máis todos os da flote, o que se están é sobreexplotando zonas de traballo que despois nos quedamos sen poder traballar, porque eles, o sistema legal que ten o sector da flote en calquera sitio, é que poden traballar ou non traballar en todo o ano, poden traballar noutros lados, que me parece perfectísimo, xa están no seu dereito, pero nós non. E puxo un exemplo da súa situación. Podo coller mañán porque non haxa marisco, se me vou traballar a outro sitio eu perdo permes. Entón o que non se pode é estar sobreexplotando zonas de traballo por xente que non ten autorización para traballar nelas. Sexan xente da flote desta cofradía, sexa xente doutra cofradía, sexa o que entendemos normalmente por furtivos ou os furtivos de bañador ou que sea, porque o que fan é esquilmar os bancos. Liberdade de traballo que si teñen os profesionais da flote, que poden realizar a súa actividade laboral nunha empresa en terra sen perder o seu permiso de marisqueo. E nós eso non o temos, porque nós non podemos pasar, ao mellor minto, porque non sei exactamente cal é a cantidade, pero creo que é un 70 ou un 75%, non o sei exacto, de ingresos fora de outra actividade con respecto á nosa. Entón, eu se facturo 1.000 euros na playa, non podo facturar fora da playa máis de 700 euros, ao mellor. Entón, o salario mínimo interprofesional son 1.200 euros. Non podo ir traballar a outro sitio. Porque perdería o Permex para poder marisquear a pé. A miña casa só pode entrar, de feito, na miña casa entran 2 salarios, e os 2 son do marisqueo a pé. Meu é o máis lo do meu home. Nós non podemos ir traballar legalmente a ningún outro sitio, e ilegalmente nós tampouco non o facemos, porque estou en contra do traballo en negro, que cada un que faga o que en conciencia considere. As profesionais da pé manteñen a súa actividade ao longo de todo o ano e apunta que polo momento pódese sacar un xornal. Por exemplo, eu en outubro facturei 700 euros brutos. Deso sácalle 260, creo que pagamos de Seguridade Social, que me quedaron 400 euros. O sea, nada. Pero, bueno, é o que hai, ou te mantés ou deixas. Eu non estou polo labor de deixalo. Agora agardan que os temporais non afecten o marisco e o centenar de profesionais que están a traballar poidan seguir facendo.